Para estudiar o relevo de España, imos a empezar por situar a meseta española. A meseta española é unha gran chaira situada aproximadamente a uns 600 metros de altitude e ocupa a parte central do que é a Península Ibérica. Esta gran chaira podemos ver que está dividida en dúas partes polo sistema central. O sistema central é un sistema interior á meseta que divide a meseta en dúas partes. Submeseta norte, pola que discurre o río Douro, e submeseta sur, que ten tamén unhos montes no medio, no seu interior, que son os montes de Toledo, e que dividen os vales do Texo e o val do río Guadiana. Esta gran chaira, a meseta, vai estar rodeada por unha serie de sistemas montañosos. Os montes de León e Cordilleira Cantábrica ao norte, sistema ibérico ao leste, e polo sur, Serra Morena. Tamén vamos a ter en España unha serie de sistemas montañosos que non teñen nada que ver coa meseta. Serían o macizo galaico, formado por distintas montañas sin orden concreta, os montes vascos, que casi poderíamos considerar como unha prolongación da Cordilleira Cantábrica, os Pirineos, que dividen España de Francia, o sistema costeiro catalán e os sistemas béticos, Cordilleira Subbética e Cordilleira Penibética. A parte destos sistemas da meseta e destos sistemas montañosos dos que estamos a falar, podemos decir que na Península Ibérica hai dúas depresións. Unha sería a depresión do Guadalquivir, observade que ten unha forma triangular, e a depresión do Ebro, que tamén ten unha forma triangular, pero en este caso rodeada de sistemas montañosos por todos lados. Observade que a depresión do Guadalquivir está aberta ao mar polo Golfo de Cádiz. A parte, podemos falar de que en España hai unhas costas que ademais son bastante estreitiñas, como podedes ver, pero na que se fan unhas extensas e bonitas praias. E visto isto, temos prácticamente o relevo da Península Ibérica.